Muiños de vento de 200 metros. É curioso como o ser humano, esta especie, fai de todo un veneno. Sí, da medicina fai veneno. E, por suposto, cos eólicos non iba a ser distinto. Mira ti que eu, cando tiña aí 17, 18 anos, estaba no grupo ecoloxista naturista de Ribeira, CENAR, colectivo ecoloxista naturista de Ribeira, CENAR, que non é comer de noite. E aplaudimos efusivamente cando puxeron creo que foi o primeiro eólico na altura de Corme por alá, creo que fora un eólico aí grande que fixeron a modo experimental. E aplaudimos esa iniciativa. E convertiron deso un veneno para esta terra, unha auténtica plaga. E o mesmo fixeron co tabaco, unha das plantas máis medicinales que existe. A tribu dos Huitoto o reduce hasta facer unha pasta que limpa o fígado de unha forma increíble. Tamén se pode tomar en infusión, é purgante, non ten efeito purgas de tabaco ali na selva. Ou a xipiba, ou coca, como lle chaman, a mama coca. Unha das plantas máis medicinais que existe, fixeron veneno tamén da coca, o tabaco, dos eólicos, de todo o que tocamos convertímoslo en veneno. Eólicos, así non. Esa é unha manifestación que vais a facer o día 5, vale? O día 5 de xuño en Santiago. Estades todos convidados. Eólicos, así non. Non, non, non.